Foi un pleno sen grandes titulares no que a nota de tensión veu da man do voceiro de Cambados Pode, que estivo a piques de ser expulsado da sala. Segunda vez que o chamo a orde, se me volve a interrumpir expulso do pleno. Igual é o que está buscando. Mais alá diso, a aprobación dos orzamentos para 2022 seguiu o guión xa anunciado. O BNG apoiou as contas do bipartito que roldan os 10 millóns de euros. O concelleiro de Economía aproveitou para responder ás críticas do BNG. Lamentou que reclamasen máis políticas de esquerda para finalmente pedir máis cartos para verbenas. Eu non critico que non se suban as partidas de axudas a servicios sociais, o que critico é que se pida máis para as asociacións que fan verbenas que o que se destinan no propio orzamento a servicios sociais. E na vosa proposta pedís incrementala, pero non o fixetes, pediches incrementar só a das verbenas. Os argumentos de Charlín non gustaron ao BNG, que así todo defendeu o seu apoio ás contas. Satisfeitos por unha negociación que tuvo, é certo, os seus altibaixos, como todas, pero que chegáramos a un acordo de presupostos que creemos que é bo dentro do que hai. O PP Pode votaron en contra. O líder desta última formación critica que o Concello non optase un máximo de 800.000 euros de fondos provinciais do REACPON, unha oportunidade perdida, di. Estamos a falar dun orzamento de 9.700.000 euros, pero se forades un goberno competente, un goberno traballador e capaz, estaríamos falando dun orzamento de máis de 11 millóns de euros. Os populares, pola súa banda, entenden que estes orzamentos son a perfecta mostra de que o ciclo político do bipartito xa rematou. Sodes un goberno caducado xa. Non tendes proxecto, estades a salto de mata, improvisando. Pensábamos que co cambio de alcalde podía haber un cambio, foi pa peor, ou igual, exactamente igual. Cambados é unha pena. O alcalde celebrou a aprobación das contas, salientando que houbo cesión por ambas partes, con incrementos en varias partidas. Estamos aumentando partidas que os grupos da oposición exixíades. Entendo que quedan satisfeitas a maior parte das demandas planteadas. E ademais, en partidas onde realmente eran necesarias, porque non tiñan a dotación suficiente. Lago tamén aproveitou para agradecer ao BNG o seu apoio e a súa vontade de querer chegar a acordo.